Grazas por estar aquí hoxe connosco. Quero agradecer tamén a Mauta por terme aquí conversando con el sobre este maravilloso libro, A tarde do Desacougo, e por suposto tamén grazas a Cartabón por ternos aquí. Ben, para os que non saibades quen é a Amauta, aínda que está na casa, non? A Amauta naceu en Baracaldo, reside actualmente en Cataluña, máis alto. Colaborou bueno, en diferentes publicacións e revistas literarias como Dorna, Orballo, Elipse e Andar 21, aparte de Ligeia, que edito eu e que logo comentarei unha anécdota tamén. Bueno, poemas seus viron a luz en publicacións colectivas como Antoloxía Poética de Diáspora Galega en 2007, O Poliedro da Soidade en 2018, e tamén un libro individual en edición de autor que se chama Nos muros do mundo, que apareceu publicado no 2012, non? Foi gañador, entre outros, do certame, dun dos certames de dous, creo, feito, non? De 2 anos distintos, Rosalía de Castro. Tres. De tres convocatorias do certame Rosalía de Castro de Cornellá. Ben, o libro que estamos a presentar hoxe é o gañador do Premio Nacional de Poesía Xosé María Pérez Parallé do ano pasado. Ben, quería ser breve, facer unha breve introducción así sobre a miña lectura do libro, a miña historia con a Mauta tamén. Eu a Mauta coñecino máis ou menos fai ano e medio, cando estábamos organizando o primeiro número da revista Ligeia. Pareceume moi bueno, entre todos os autores galegos que publicamos en poesía, pareceume senlleira ao que nos mandaba Mauta por dúas razóns distintas, non? Primeiro pola brevidade, pola concisión, e segundo pola biografía. Sempre pedimos unha biografía, o típico, os autores mándanos o que queren, pero da Mauta non dicía nada del, ou dicía todo, non? Depende de como miremos. Mandounos 4 versos, entre os, bueno, según recordo así, quedeime coa imaxe de que el decía: quero ser muro que conteña as sombras, non? E creo que non hai maior definición da súa obra que esta. Ben, a poesía de Amauta, deste libro en concreto, é unha poesía, en certo modo intimista, en certo modo desprovista no senso de luz, de armonía e de pureza poética, que busca o propio seo, o propio punto exacto de donde nace a propia poesía. Lendo a Mauta lémbrame, bueno, teño evocacións de distintos autores e autoras, non? Lémbrame moito, por exemplo, a algunhas partes a Pedro Salinas. Non sei se estás de acordo nese intimismo case metafísico preciso de certa parte da obra de Salinas. No caso de autores galegos, lémbrame non tanto na expresión, pero si no fin, na propia imaxe, non propio emprego tamén de certo tipo de linguaxe, lémbrame a Uxío Novoneyra, tiven esas evocacións. E sobre todo hai dúas partes que sí que se me evocan máis claramente. Unha é a propia, bueno, a literatura latinoamericana e a literatura oriental. De feito, hai varias citas no interior do libro, unha delas de Zurita, no? Outra de Castellanos, tamén vin moito, por exemplo, de o que eu chamo a tríade poética en lingua hispana, que para min son as, porque son mulleres, as renovadoras de toda a poesía contemporánea, porque se nos fixamos en toda a poesía que sae hoxe publicada en español, segue ou amplía ou intenta escudarse nesa liña, que é a liña de, por un lado, de Pizarnik, por outro de Idea Vilariño e por outro de Blanca Varela. Hai moito neste libro. A min sorpréndeme, bueno, non me sorprende porque sei como escribe Amauta, sei máis ou menos polo que teño falado todos estes meses, ano e medio con el. Pero sí que sorprende ou debe sorprender, según falo con outra xente, a literatura, a poesía da Amauta no sistema galego, non? Ou na literatura galega en sí, rompe, racha un pouco con esta tendencia de autoconsumo de certas obras ou certas tendencias, certos grupos, certos autores que sobresaen en certo punto da historia neste caso neste século XXI, e que se crea como unha inercia alrededor desas obras, deses autores, desas poéticas, ao final con maior, bueno, calidade ou non, depende do autor ou da autora tamén, pero que penso que é un pouco unha literatura de autoconsumo, de ir sobre un punto, estar sobre ese punto durante toda a escrita de certos autores ou certas autoras. Pois para min o libro da Amauta e a literatura da Amauta racha un pouco nese senso, é moi interesante, ademais de por outras cousas, por iso, nesa bueno, o que nos trae toda a literatura latinoamericana, a literatura oriental, no caso da oriental, ese naturismo, ese desapego das, imos dicir, paixóns mundanas ou como queramos chamar, e tamén esa instancia pola imaxe a través da propia natureza. Está moi presente o río, os vales, as montañas, etcétera. Hai un relacionado con isto que comentábamos da literatura, bueno, de ser un casi un rara avis para ben dentro da poesía galega. É unha poesía casi versicular, non? Unha poesía concentrada no senso de dar no punto exacto. Eu penso que é unha poesía moi difícil de escribir, non? Porque ter ese apego exacto, esa precisión, fai falta unha concentración do verso moi exacta, por suposto ter moitas lecturas detrás. Os versos da Amauta nese senso teñen un ritmo, unha dicción penso que impecable, unha forza interior que para o lector ou para a lectora é moi satisfactorio. Hai, xa para rematar, bueno, penso que case todos os libros ou case todos os poemarios a partir do século XVI falan prácticamente de amor, case todos os libros, penso eu. Algunhas partes do libro da Amauta van por esa liña, buscan a luz. Hai un contrapunto moi interesante entre opostos, luz, sombra, ausencia, presencia, etcétera. Quería ler, por exemplo, bueno, os primeiros versos que hai no libro, que din así: poderás asumir o ser que eu ofrezo, debes entender en min o incompleto. E chamoume moita atención isto, porque precisamente xa de entrada no libro, bueno, aparte de que penso que é un libro que se pode ler de esquerda a dereita e viceversa, pero chámame a atención que xa na primeira porta aberta ao libro nos presente o eu, é dicir, a manifestación da propia vida, non? Da propia literatura, porque a literatura e a poesía neste caso non deixa de ser un pouco a disciplina da propia vida. Preséntanos a literatura como unha cousa de entrada moi azarosa, non? Moi sen saber que se é, que é, pero que segue. Entón eu quería preguntarche se crees que efectivamente antes de comezar a escribir e por suposto despois, a literatura é unha disciplina predisposta ou predestinada ao fracaso, non? É dicir, que se sabe de inicio que a pesar do que se busque nunca imos chegar. Esto se nos podes comentar tamén un pouco contraposto con eses dous versos de inicio do libro. Bueno, pois boas tardes a todos e a todas. Marcus é primeiro de todo un grande poeta, porque ten un libro editado por Urutau hai relativamente pouco, que é Metafísica da Ausencia, e que, bueno, creo que hoxe sai un artigo en Sermos onde fala Vladimir, non? En Sermos, eh? Sí, Sermos. onde fala Vladimir, que é o editor de Urutau, que é unha editora galego-brasileira que está a editar moitísimos títulos nun espazo moi curto de tempo. E onte, pois, por sorte, no acto da Libraría Paz estaba Vladimir e comenteille precisamente ese feito, non? Que a mí me parece moi chamativo porque traballan a un ritmo de edición que a mí me sorprende moito. Para ben, de feito. Se a literatura e o exercicio literario está abocado directamente ao fracaso, primeiro, a primeira pregunta é se estamos facendo literatura cando verbalizamos a experiencia poética, é dicir, se a experiencia poética é iso que está antes da verbalización, é dicir, a poesía. Bueno, esa é unha grande pregunta, pero indo ao que ti dis, eu sempre me lembro dunha frase de Roberto Bolaño. Eu vivo en Girona, que foi un dos espacios onde viviu Roberto Bolaño, cando, bueno, este autor chileno que estivo primeiro exiliado en México e que finalmente recala en Cataluña e que, bueno, vive en Barcelona, logo na área de Girona, de Blanes, e vive, pois, nunhas condicións absolutamente de subsistencia, ata que, bueno, aparecen algunhas das súas novelas máis potentes son asumidas por Anagrama e se crea, non, unha grande figura que o é do Roberto Bolaño narrador. E Roberto Bolaño dicía unha frase que, a ver se lembro ben, así un pouco de memoria, que dicía que os que fan o exercicio da literatura é como o samurái. O samurái non loita contra un grande monstro, que probablemente é o seu propio monstro, e sae a loitar igualmente, inda que sabe que será vencido. Pois ese é o exercicio da literatura, segundo Roberto Bolaño. Eu non sei se estamos facendo literatura cando escribimos poesía, teño o meu debate interno personal bastante aberto, pero creo que vai un pouco nesa liña, non? Daquel que igualmente, sabendo que non se pode achegar a través das palabras a ese concepto que está moito máis ligado á intuición e a esa experiencia poética que é previa á verbalización, e que inda así sae sabendo que será que chegará ao fracaso, non, a través diso. E fun apuntando unha serie de cousas do que fuches dicindo. Eu a Marcos coñezo de hai relativamente pouco, porque efectivamente el edita a revista Ligueia desde Pontevedra xunto con Tamara Andrés e con Lois Alcaide. Me equivoco? No. Va, digo ben. Esta revista que a mí me parece que abre certos espacios, porque efectivamente houbo unha incidencia moi reiterativa no que o autoconsumo non estar iniciado no espacio do que o soberanismo, o que é o galeguismo, para poder achegarse ao que é a escrita en lingua galega, ao que é a produción de obras poéticas, narrativas, etcétera, no espacio do sistema literario galego, e que era un pouco obrigado pasar por ese filtro. E eu penso que eles abren a outras tradicións, pois, bueno, o noso espacio, o noso sistema, non? Entre eles, pois, a moita da xente que citaches. Penso que foi cousa túa que se entrevistara a Zurita no primeiro número da revista, que logo chegaches ata Hugo Mujica, que é un autor latinoamericano que a mí me interesa moito, por exemplo. E penso que nese sentido rompedes o que é esa parte de autoconsumo que temos, pois, onde parece que é todo o tempo moi autorreferencial. A min pásame un pouco cando transpolo a realidade galega, a realidade do sistema literario en lingua galega, ao sistema catalán, isto rompe polos lados, é dicir, non sigue esta lóxica tan autorreferencial que ten o sistema literario galego. Sostén as súas virtudes e os seus defectos. Eu, personalmente, creo que, pois, grazas a esa distancia, a distancia física, aos quilómetros e tal, decidín moi deliberadamente que, bueno, pois que me iba a nutrir de outras dimensións e de outras latitudes. Entre elas, pois, o que ti ben dis, o espacio, pois, latinoamericano, hispánico e tal, tamén está a lusofonía, tamén está o mundo oriental, están os místicos cristianos e musulmáns, que son os que eu máis ou menos puiden coñecer, a través da lectura, evidentemente. E tamén está a referencia de Novoneyra. Eu cheguei tarde a Novoneyra. Cheguei moi tarde a Novoneyra. Eu o primeiro libro que lin de Novoneyra foron os poemas da Doada Certeza, que é o último libro de Novoneyra, o libro antes de morrer de Novoneyra. Sorpréndeme do libro abrilo e atopar un verso só, non? Ese é o primeiro contacto que eu teño co que é a compresión estética e a depuración máxima do que é un verso, non? Non o tivera antes e a mí me sorprendeu moitísimo. E iso quizás quedou aí, porque nun primeiro momento a miña apercura da voz poética, é dicir, dese punto no que ti tes que atopar quen es ti ou como queres producir ti a linguaxe, ou como queres chegarte á transformación que significa a linguaxe. Nun primeiro momento, os meus primeiros referentes son moito máis densos e moito máis barrocos. Pois citei onte en Paz a Lezama Lima, por exemplo, a Pablo de Rokha, que funciona en espacios moi longos, a propia Olga Orozco, autores latinoamericanos que eu considero, a Neruda incluso, autores latinoamericanos que eu consideraba que bueno, pois polo tipo, polo modelo de escrita, a mí me chamaban máis atención. Pero o certo é que a voz poética se acaba ubicando onde realmente vai recoñecendo que funciona. Entón, cando eu saquei en edición de autor nos Muros do Mundo unha rapaza que é do colectivo cultural Asega, que se chama Antía Amarante, e que é crítica literaria, estudiosa do idioma, díxome: isto que estás facendo últimamente é moito máis interesante que o que facías antes, deberías perseverar nisto. E penso que tivo razón nese momento, e fun traballando niso. Como ti ben dis, e agora facía un pouco de exercicio de memoria, cando Tamara me dixo que, bueno, que saían uns poemas meus na vosa revista, en Ligueia, e me dixo: tes que facer un avío, me envíanos un avío porque vamos che poñer unha referencia biográfica e tal de quen es ti para quen lea o número, non? E díxenlle: bueno, pode ser algo non convencional, pode ser algo que non sexa estrictamente unha biografía. E eu mandeille un poema curto que para min foi moi reminiscente durante moito tempo, non? E que vén dicindo iso, non? Dicen: eu son senón ninguén que quer ser man e mar que signifiquen viaxe, muro para conter as sombras. Entón, eses catro versos foi o que eu lle enviei a eles, a xente de Ligueia, para facer unha pequena bio. De onde vén iso? Eu penso que a referencia inmediata é Alejandra Pizarnik. Eu niso douche absolutamente a razón. A min é unha persoa que me chegou a obsesionar moitísimo, eu comprei, bueno, basicamente todo o que se editou dela, mesmo, bueno, na última viaxe que fixemos a México acadei unha serie de textos que son difíciles de acadar en Europa, e fun seguindo moitísimo pois todo o que aparece de Alejandra Pizarnik. Incluso cheguei a coñecer a un tipo que tratou en vida, que foi o, bueno, amanuense de Borges, un tal Roberto Alifano, que resultou, bueno, ser un tipo, un personaxe bastante curioso, e que me falou un chisco dela, así de, bueno, de como era a súa vida naquel momento na Argentina e tal. E a min foi un, bueno, é unha poeta que me chegou a obsesionar moitísimo. E Idea Vilariño tamén. E Blanca Varela, por suposto, pero principalmente Alejandra Pizarnik. Eu entendo que cando alguén ven un acto destes ou que lle interesa a poesía ou que lle interesa os poemas en xeral, pois sempre pretende sacar os nomes e é normal, pero non é estrictamente iso que tal. Logo fixeche referencia ao tema da luz e das sombras eu iso saco basicamente de Coltés. Quen é Coltés? Pois un autor teatral, un dramaturgo francés, probablemente dos mellores que existiu na historia da dramaturxia francesa, contemporánea, que traballou pois moitísimo o tema da luz e das sombras. En que traballaba a luz e as sombras? Pois en todas as exposicións que el tiña de branco e negro dentro das súas obras teatrais. Hai moitos ensaios sobre o tema do branco e do negro e da luz e das sombras en Coltés, e eu saquei iso da primeira vez que eu vi unha obra de Coltés, que foi o Roberto Succo en Barcelona. Que significa para min o Roberto Succo en Barcelona? Pois foi un shock moi grande. Eu saín da obra absolutamente maravillado por un tipo que bueno, unha especie de lumpen dramatúrxico, un home que morreu de sida, que viaxou absolutamente moitísimo, que se meteu en todos os jaleos habidos e por haber, e que ademais fixo dúas obras que a mí me parecen dunhas dimensións impresionantes. Unha é o Roberto Zucco, que acaba cunha frase que a mí me gusta moito, non fago spoiler, e outro é A noite xusto antes dos bosques. A noite xusto antes dos bosques penso que está traducido ao galego por Enrique Harguindey. Harguindey, digo ben? Sí. Penso que está traducida por el e a traduciu Laio Bento. A outra, Roberto Succo, eu penso que non está traducido ao galego. Bueno, é un autor que a mí me interesou moitísimo e que penso que ten ademais ese desgarro, non? Ese iso, o branco, o negro, a luz, as sombras, o vivir o límite como viviu el e tal, non? E tamén me interesou moitísimo. E despois a referencia que fixeches ao eu, o eu poético, eu penso que ten que ver sempre digo unha expresión que de Ferlinghetti, un dos poetas beatniks máis coñecidos, non?, da xeración beat americano, que dicía Ferlinghetti que o eu poético é a cuarta persona do singular. A cuarta persona do singular. Hola Rosana, estou aquí. Hola. Dicía Ferlinghetti que iso, que o eu poético é a cuarta persona do singular, entendendo iso, non? Que somos algo máis que somos singulares, non? Hai unha parte de singularidade no poema, pero ao mesmo tempo somos algo máis. Ti falabas da referencia aos ríos, creo que fixo referencia aos ríos tamén alguén pola rede. Son os ríos rosalianos. Adiós ríos, adiós fontes. Eu digo, eu xa non escribo para deixar atrás os ríos, non? Coa idade aprendín da néboa. Pois é, deixar atrás os ríos son os ríos rosalianos, non? Xa non escribo cos ríos rosalianos, escribo a través da néboa. Bueno, hai unha serie aí de referencias das que poderíamos falar que están dentro do libro. Pero interesante de todo isto, pois que iso, que hai que aceptar o incompleto, porque o exercicio do poema, o exercicio, por exemplo, dos relatos curtos, non das narracións longas, pero sí deste tipo de fragmentos pois máis condensados, exixen pois prolongar e imaxinar unha serie de cousas que non están explícitas. Entón, pois nesa parte que non está explícita, temos que prolongar, o lector, a lectora ten que prolongar o que non está aí, non? Eu neste caso refírome ao amor, eh? O amor hai que aceptalo incompleto, o que non está escrito, o que non está, o que non é evidente cando coñeces a alguén ou cando tes outro tipo de amores, eh? Os amores, os afectos son moi múltiples, non? Hai moitos tipos de amores, o amor paterno-filial, a amizade, os afectos son moi amplios. Entón, pois bueno, aí está reflectido iso. Hai que aceptar o incompleto, o que non está. Non, entendendo como bueno, pois é unha parte moi ampla do que non está explicitado nalguén que escribe como a min, que escribe pois desde a condensación. Chamoume moita atención tamén, por exemplo, bueno, a través destas referencias ao incompleto que fas, hai un poema exacto que di, bueno, que o poema debe ser unha ofrenda, non? Ou ofrézoche bueno, o poema como unha ofrenda, esa imaxe. Vale. E lembroume tamén un pouco a Celso Emilio Ferreiro neses versos de Celanova, que dicía algo así como que non sabemos se somos fume, se somos lume, mais sabemos que estamos nunha remota fogueira, non? Entón paréceme curioso aceptar o incompleto, é dicir, tamén hai uns versos que dis entender, non? Entender o incompleto ou algo así. Si, chámame moito A referencia a Celso Emilio, claro, a referencia sí. a Celso Emilio, eu penso que a ver, eu a Celso Emilio lino como leu todo o mundo a través de Longa Noite de Pedra. Despois a partir de aí, evidentemente, pois pescudas e fas máis cousas. Claro, eu xa chamaba cando o mundo era unha pedra intaita. É dicir, claro, aí tamén está iso, a aproximación e tal. Eu sempre me quedei con é un poema que para min é moi reminiscente tamén, que son os Asoballados, que é o poema que fecha a Longa Noite de Pedra. Pero bueno, eu creo que non está exactamente nesta liña, aínda que a min logo me interesou o Celso Emilio, que ten un contacto ademais coa cultura catalana, porque aparte de Celso Emilio ten un contacto con Espriu e con Joan Miró e con, bueno, unha serie de xente que está na cultura catalana pois do antifranquismo, non? Ese Celso Emilio sí que a mí sí que me interesou moitísimo tamén, logo pescudei despois nel, porque ademais, bueno, a Abadía de Montserrat, que ten moito prestixio, non? Editou unha serie de textos nos que había referencias a Celso Emilio e a Manuel María desde autores catalanes, que pode ser un tema, bueno, interesante por se alguén ten interese niso. A Abadía de Montserrat edita unha serie de textos pois de moito prestixio, entre eles había un texto centrado neste tipo de relacións entre, non, entre. Pois os que estamos alá no Cap de Creus e os que estades aquí no Finisterre, non, na Fisterra. Bueno, sí que penso que aí hai unha relación en todo iso. Pero bueno, non es, quizás non estou a cultivalo agora tanto. No seu primeiro momento sí, era un autor que a min me parecía esencial, pero tamén porque vivín de algún xeito moito tema da militancia, entón, pois, bueno, achegarme a Celso Emilio ou achegarme a outro tipo de autores pois moito máis militantes e moito máis rupturistas no político e tal, me interesou nun momento dado. Non deixou de interesarme, pero bueno, quizás agora estou nun plano un pouco diferente, pero bueno, sí, me interesou moitísimo. Hai outra cousa moi interesante, por exemplo, que bueno, esa obsesión que penso que vén tamén da literatura latinoamericana, de Pizarnik, etcétera, que esa obsesión pola linguaxe, non? De como poder descoser, como poder entrar, a través do que comentabas tamén das luces, das sombras, dos opostos, entender o verso tamén como unha sutura, penso que tamén se pode entender así esa ofrenda, non, do poema, entender o verso como unha reminiscencia, eu que sei, bueno, a ver, platónica, de beleza, e tamén de redención, de... Sí, a ver, di un autor que a mí me gusta moito, que Quignard, di que, bueno, que a linguaxe non é un hospital. Ten razón, porque se a linguaxe fora, o verso fora un hospital, sería moi fácil que nos desfixéramos, non, das cicatrices, das feridas e tal, e nos curáramos moi rápido. Porque se iso fora certo, non, que os poemas curan, pois bueno, sería relativamente sinxelo que nos achegáramos a esa sanación a través do verso. Pero sí que é certo que, por exemplo, se alguén ten interese tal, hai un bloque de poemas meus que saíu en Dorna hai uns anos, hai xa uns anos, 6 anos tranquilamente, que se chama É Febreiro, que está un pouco nesa liña. Son poemas, pois eso, onde existe, pois, a cicatriz, a sutura, a ferida, non sei que, ta, ta, tal, están un pouco aí ubicados e condensados, pois non sei se son un grupo mellor de, non sei, 9 ou 10 poemas que aparecen en Dorna, nunha edición de Dorna, e que deberían saír nun libro próximo meu. Pero están en Dorna e son, penso eu, das operacións poéticas a min das máis redondas que eu fixen. Outra é o que dicía onte Tamara, non? Que da Pelsa ao Oscuro. E da Pelsa ao Oscuro, que recibiu o premio Rosalía de Castro no 2017, penso que é dos espacios máis iso, das plaquettes que a mí me saen máis circulares e máis acabadas. É unha plaquette na que é moi evidente que acabo de pasar, por exemplo, por a inmersión que eu fixen no que son os autores mexicanos, en Rosario Castellanos, en outros autores latinoamericanos, pero principalmente en México. Bueno, desde, non sei, Sabines Paz, Carlos Pellicer, Montes de Oca, Gabriel Zaid, Rosario Castellanos, bueno, moitísima xente de México, os que eu fun depurando e traballando e tal, porque, bueno, volvimos de México cunha maleta chea de libros, e aí pois fun traballando pois quizás estes poemas pois máis vinculados a esa parte da dor, non? E a dor pode ser moitas cousas. Precisamente Quignard, que penso que tamén inspira un dos poemas, que di precisamente iso, non? É o lector quen decide, quen corta, quen separa, quen define o verso a través da súa propia experiencia. E penso que precisamente estamos nunha ola de experiencia, de sentimentos, de amor, de desamor, de dor, de perdas, de tal, expresadas a través do verso e do poema. E iso está a acontecer na literatura en lingua castellana, en España, con la nueva sentimentalidade e tal, está a acontecer en Cataluña, penso que con Joan Margarit, que acaba de recibir o premio Reina Sofía de Literatura Iberoamericana, que a mí tanto me ten o premio, pero me parece un autor a destacar, que a mí me interesa especialmente, e que fala precisamente diso, non? De que temos que achegarnos e solventar os nosos dilemas e nosa intemperie moral a través de todo o que significa o entramado cultural. E o entramado cultural, parte do entramado cultural, pois está na expresión poética, na narración, etcétera. É dicir, que para solventar os nosos dilemas personais, éticos, etcétera, etcétera, o colchón, a base, É o sistema operativo e a cultura que solventa este tipo de cuestións. De aí ese desaxuste, non, entre sociedades moi tecnificadas nas que sabemos que existen pois unha serie de déficits que veñen dados pois dun sistema opresor, etcétera, etcétera. De aí iso transpolado a que a cultura pode ser unha vía de escape e pode aportar, non sei se solucións, pero sí achegarse e aportar novas preguntas e novas alternativas a unha serie de dilemas que temos no persoal e que son comúns a todos os seres humanos. E sería difícil hoxe que producíramos unha serie de, no, que producíramos unha poética como a de Celso Emilio de Longa Noite de Pedra, porque os grandes exércitos hoxe son os medios de comunicacións de masas. O que facía Miguel Hernández nos anos 30 de ir a falar ao frente, o que facía nos anos 60 Blas de Otero, León Felipe, Celso Emilio Ferreiro, Gabriel Aresti, Espriu, etc., non é transpolable ao ano 2019, onde os grandes exércitos están a través dos grupos de comunicación. Entón, bueno, que capacidade, que forma de devolver o golpe, que capacidade de devolver o golpe ten a poesía? Pois ten a capacidade no tú a tú, é dicir, que te sentes diante, que leas un pouco co teu oído interno, a través do texto poético podas intentar solventar unha serie de dilemas que se nos ofrecen a todos, que van desde as perdas personais, que van desde iso, o desamor, o amor, o non sei que, e que son comúns a un señor analfabeto de Uzbekistán e a min. Non? Como dicía Kaurismäki nunha entrevista nun xornal español, dicía precisamente iso, non? Que el facía cinema para que unha señora analfabeta de Uzbekistán o entenda. E penso que temos que facer un pouco o poema dese xeito. Hai unha cousa moi curiosa tamén nunha das partes. Bueno, o libro está dividido en catro partes, penso que tamén bastante opostas incluso algunhas delas. A mí interésame moito o que comentaba da linguaxe ou da propia creación, pero hai unha exacta que se chama Nada deste ridículo, que encabeza uns versos de Rosario Castellanos, que ten esa verbalización que comentabas antes é máis agresiva nesta parte. Eu noto que é máis agresiva. Hai unha agresividade verbal. Sí, porque ten que ver cunha ruptura no personal. E precisamente, bueno, aí está o título, nada deste ridículo, non? Da experiencia ridícula do que significa pois unha ruptura no personal. Bueno, tanto ten que tipo de ruptura, o importante é que calquera quen desexe pois incorpore iso ou non á súa experiencia personal, non? No que a parte que se refire á linguaxe, isto comentoumo tamén Eduardo Estévez da organización do Premio Parallé, bueno, un poeta bastante coñecido que está sacando agora libros en Positivas e tal, e que, bueno, que estivo en Letras de Cal, bueno, alguén que xa está bastante metido no que o mundo editorial galego e tal. Dicíame que lle interesaba moito a segunda parte, non? Que é a parte da linguaxe. Eu penso que é unha parte moi deutora do que eu creo que é un autor vertebral do que é a poesía galega dos últimos 40 anos, que é Alfonso Pexegueiro. Pexegueiro di aquelo de, no, transformar a linguaxe alí onde tome forma de poder. Pois en base a iso, todo o demais. É dicir, é unha reflexión sobre a linguaxe, a segunda parte do libro, pero parte para min fundamentalmente das reflexións filosóficas que fai, por exemplo, Pexegueiro en Dados Blancos, que é un libro que el editou en castelán, das reflexións que fixo no seu momento pois, iso, en Mar e Naufraxio, que podedes atopar boa parte da súa obra en Blasfemias de Silencio, que está condensada, penso que editada por Xerais e agora reeditada polo Concello de Ponteareas. Bueno, penso que el ten unha percepción rigorosamente ética do que significa o poema e do que significa a experiencia de transformación da linguaxe. Por que digo rigorosamente ética? Porque quizás estamos diante dunha especie de, non sei, de Turó, de Tolstoi a galega, que vive pois moi retirado dos espacios literarios, pero que no ano 76 fixo unha obra que se chama Xeraogna, que rompe que ataca a liña de flotación do que é a produción poética galega, e hoxe podemos, non sei, seguila a través dos libros de texto de moitos escolares nos que probablemente aparece mencionado este poemario, non? Para min, a lectura del, da súa obra, Especialmente, reitero, que se pode conseguir a través de, non, desta recompilación que ten Xerais, pero que tamén incido en que hai unha obra moi interesante que está en lingua española, que é da dos Blancos. E eu penso que nel o que é a transformación de lenguaxes sen concesións, desde unha experiencia iso, de rigor ético, de principios, de tal, porque o que temos ao final, o rigor ético, non hai outra cousa, está en Alfonso Peixegueiro. E eu fago a segunda parte en base ás miñas lecturas de Alfonso Peixegueiro. É un proceso de moitos anos. A miña admiración cara a el, que hoxe non está aquí, aproveito para falar ben del. Penso que parte diso. A terceira e a última parte son consecuencias dunha ruptura no personal. Dicíame Eduardo así a nivel personal a min tamén que, jo, va, podías telo agrupado nunha sola fragmento. Bueno, eu atópolle unha lóxica diferente, pero bueno, teñen que ver un pouco con iso. Entón, é unha parte, unha zona un pouco devastada, non? Para min, sempre me lembra uns versos de Enrique Lihn, que supoño que ti tamén liches, que de no hai nombres en la zona muda, vale? Que fala precisamente da dor. El está pasando unha experiencia na que é plenamente Enrique Lihn, que é un poeta chileno, está pasando unha experiencia na que el plenamente consciente da súa morte e se está enfrontando á morte. E di, nada tiene que ver el dolor con el dolor, no hai nombres en la zona muda. Dice, chega un momento no que a dor é inasumible, non se pode xestionar, non se pode xestionar, e podemos achegarnos coas palabras mínimamente, pero non se pode xestionar, porque a dor é inxestionable, iso digo tamén Joan Margarit, pero eu penso que está fundamentalmente en Enrique Lihn, que ademais a mí me parece un autor que ten esa perspectiva ética, porque hai outro poema del que a mí me parece tamén moi interesante, que é Porque escribí, que aquel que di iso, no, porque escribí, no fui a comer a la casa del verdugo. Cuidado, non? É dicir, co que significa, bueno, plantexarse desde o punto de vista ético, no ir a comer a la casa del verdugo. Pois, eu penso que bueno, aí está esa pasa por ese filtro de Enrique Lihn e da experiencia da dor, que reitero que non é xestionable. Todos pasamos pola experiencia da dor, todos. O que está enfermo porque está enfermo, o que morreu un familiar porque morreu un familiar, o que sufre unha situación de, non sei, de exposición ante un medo X, está a sufrir unha situación de dor. Eso non é xestionable, pero o que está detrás, que o colchón cultural é o que nos vai a poder facernos con esta situación. Para iso é necesario ler a Enrique Lihn, para iso é necesario escoitar, non sei, a Mahler ou a Van Morrison, tanto me ten, e para iso é necesario ler os libros de Sylvia Plath, e para iso é necesario volver a Homero, e para iso é necesario Rosalía de Castro. Pero non podemos acudir a eles cando os necesitamos, no momento clave, sino que hai que levalos incorporados de antes. Entón aí está a experiencia da cultura como colchón de salvación e como vía de salvación ante todo isto. Eu escribín isto moi próximo no tempo, dicía onte en Paz, moi próximo no tempo o que me dan o premio. Entón, pois bueno, é unha experiencia que eu teño aí como moi, moi fresca e eu poño aí, pam. Pero que o proceso de reelaboración desde o punto de vista estético é moi anterior, porque dicías ti, eu empecé a traballar sobre o curto desde hai, ao mellor, 5 ou 6 anos. Me parece moi interesante ese contraposto entre Nos muros do mundo e Sí, porque este libro que é absolutamente cutre, pero que guai, porque, bueno, porque cheguei a un punto no 2012 no que pensaba que pois que necesitaba sacalo e tal, non? Entón aquí hai varios poemas, sobre todo ao principio. Este primeiro bloque aparece en Dorna, o que pasa é que logo completei, o reactualicei e tal, é unha reflexión pois, sobre o erotismo e tal. Logo hai unha parte máis rosaliana e despois hai bueno, unha zona pois un pouco máis, bastante máis política. Pero isto que eu saquei en 2012 está feito entre 2006 e 2008. Eu logo en 2009 fun a Xapón e desde a experiencia de Xapón pois adoptei a postura absolutamente contraria, que era a reducción. É dicir, Xapón é un país onde unha flor de cerdeira se convirte nunha experiencia artística, algo absolutamente sinxelo, efémero e tal. Estando nun recinto en Xapón, un recinto relixioso en Xapón, A experiencia cromática do vermello, do que significa o vermello, que non reflexionei eu sobre o vermello, Godard reflexionou sobre o vermello La Chinoise, por exemplo, non? A experiencia cromática do vermello a mí me parece unha cousa bueno, difícil de traspolar a cara eso, cara ao mundo das palabras e tal. E como iso outras moitas cousas. Entón a experiencia de Xapón a mí me fai reflexionar sobre por que todo isto. Entón aí é cando reaparece Novo Neira e dis, ostras, Novo Neira. É dicir, nada ten os que só ten nosos nosos nomes no mundo. Cuidado, un único verso, eficiencia absoluta desde o punto de vista fonolóxico, eficiencia absoluta desde o punto de vista de concentración, tamén de rigor ético. Non teñen nada os que teñen os nosos nomes no censo. Cuidado, é dicir, aí está un tipo que se está diseccionando incluso o franquismo, non? Entón, pois iso, a través desa condensación, eu atopei unha salida e atopei a miña voz, non? Dicía unha poeta mallorquina que eu sigo moito e que é amiga miña ademais, e que María Victoria Secall, pois falábamos un día precisamente diso, non? De ese momento no que ti atopas a túa voz poética. Agora, sí que é certo que este modelo que está aquí, que eu penso que ten todo un ciclo detrás, non o poderei seguir repetindo durante o resto da miña vida, claro, porque senón estaría todo o tempo facendo absolutamente o mesmo, sería como, non sei, como comprarse un disco de Dover, que es un coñazo. Dices, hostia, outra vez o mesmo disco, pois iso. Precisamente penso que, bueno, pois isto terá un ciclo e despois aparecerán outras cousas, pero ao final de todo sempre están esas primeiras lecturas, non? E tal. E con respecto ao que comentabas de Lin, hai un verso no que dis algo así como o rigor da verdade, non? Ten que ver con esa verdade ética, esa verdade... Ten que ver con Valente, con si a experiencia da poesía ten que ser verdade ou non. É dicir, con ese debate. Eu me apoio en Valente e en Peixegueiro, que son precisamente dous autores que están a dicir ou que dixeron, no caso de Valente que xa está morto, que optaban polo rigor da verdade no poema. Outros, bueno, optan pola ficción poética ou por Claro, iso... Eu tamén aí teño un debate aberto. Quizás agora optei por esta versión. Pero bueno, aínda teño un debate aberto. Non sei ti, pero eu sí que... Bueno, penso que todo nos leva á pregunta de por qué se escribe, non? Que... Claro, eu teño aquí un poema tamén, e dixen onte en Paz, que fala do primeiro poema, da retrocesión, non? Dese retroceso cara ao primeiro poema, cara aos primeiros metros, cara a por qué un día decides escribir poemas, cando iso... Na miña casa había libros, pero carai, normalmente a mí me chamaba a atención, é dicir, normalmente os libros son novelas, entre aspas, normalmente, entre aspas. Pois alí había uns libros, pois iso, de Neruda, de Celso Emilio, dos poetas hispano-andalusíes e tal, que a mí me pareceron moi chamativos, e me preguntei que por qué alguén escribía dese xeito. Quizás agromou por iso, pero sí que hai un retroceso sempre ao primeiro poema. Eu penso que aí sobre todo estaba Neruda, e me río un pouco tamén diso, non? De dicir, bueno, que pasaría, non? Se cada un de nós pois retrocederamos ao primeiro poema, non? Se aquí, non sei, os grandes próceres da poesía galega dixeran, ah, vamos a ver aquilo que escribín con 12 anos, non? Que pasaría, non? Pero bueno, eu penso que hai que rirse un pouco desas situacións e ao mesmo tempo reflexionalas, non? E dicir, por qué, non? Cheguei ata o feito de escribir, non? O que dicía antes do samurái. Sabemos que vamos a ser derrotados, pero saímos igualmente, non? Un pouco pola dignidade de enfrontarte ao monstro, non? Lémbrame un pouco o que comentabas tamén de Bolaño, que tamén dixera unha vez aquilo de escribimos para esa gran novela ou para ese gran libro que ao fin é nada. Bueno, que ao fin é nada, claro. Agora viña de facer un café con un amigo e falábamos precisamente diso, non? De dicir, bueno, pois o mesmo que dicía de Xapón, a experiencia do efémero, que perdura? A Bolaño lle facían esa pregunta, non? Que perdura? E eu dicía, bueno, isto é un exercicio absolutamente vil, por qué? Porque non perdura absolutamente nada, non vai a perdurar nin Shakespeare porque dicía Bolaño, non? O mundo vai a explotar porque vai a explotar o astro, non? Vai a explotar o sol, unha estrela, e vamos a desaparecer todos, incluído Shakespeare, incluído Cervantes. Entón, esa idea da perdurabilidade da lingua escrita, non? Da palabra escrita, pois a mí me parece absolutamente errónea, porque non vai a perdurar nada, pero ao mesmo tempo saímos a enfrontarnos ao monstro, non? Que é aí a contradicción que tamén ten Bolaño, que el, ao mesmo tempo que dicía iso, pois adoptou unha posición vital. Na que parte da súa obra como, bueno, a súa obra como poeta, porque se consideraba fundamentalmente poeta, era así mesmo, non? Entón, pois, bueno, aí estaba a súa contradicción, non? E penso que a contradicción de outros moitos, pero bueno, que tentamos achegarnos e todo iso que nos achegamos, pois moitas veces queima, porque eu mesmo cando escribín as catro plaquettes que hai aquí, sentía que, ostras, tiña algo importante entre as mans. Non sabía, evidentemente, que podía ser premiado, pero sí, tiña conciencia de que, ostras, esto a mí me pesa, quero sacalo de algún xeito. Bueno, logo tiven pois, absoluta sorte de pois, que aparecera o Pérez Parallé, que ao mesmo tempo eu penso que pon en evidencia que, bueno, pois que ter editores é moi complicado neste país, que ter editores de poesía é moi complicado, por iso a labor do Urutau é moi interesante. A moita xente, entre eles eu, pois nos foi moi complicado acceder a unha editorial, neste caso Espiral Maior, pois é quen dá soporte editor o premio, é unha editorial con moitísimo percorrido, con 281 números de poesía en 30 anos, que pois, ten moito mérito, pero que, bueno, aproveito xa que estou en casa para dicir que, bueno, é a editora de poesía que non me respondía aos emails cando eu tiña libros. Me mandaba, hostia, teño aquí un libro que estou moi orgulloso disto, non respondía emails. Pois como esta editora, outras. Entón, ter editores neste país é moi complicado, porque ser editor e ser bo editor é moi complicado, e escribir ben é moi complicado. Entón, bueno, pois a min o feito do premio me fixo, pois, bueno, despreocuparme da posibilidade de como tiña que sair o texto, que finalmente sae e ten unha distribución, pois, como a teñen os textos de Espiral Maior, pois, bueno, ben, con presenza e tal, pero que para moitos de nós foi moi, moi, moi complicado chegar a editoras, moitísimo. Ao mellor tes iso, eu recibín cero respostas de moita xente. E por outra banda, pois un feedback fantástico, pois iso, de Ligueia, de Dorna, de non sei que, de antoloxías e tal. E te acabas preguntando a ti mesmo, pois, ostras, que pasa, non? Que é algo que non acaba de funcionar, pero bueno, ao final saen as cousas. Claro, que a maioría das veces o mundo da, bueno, da poesía, da literatura, que non deixa de ser o mundo da xente, non? Está moi lonxe do sistema propio editorial. Claro, entón tampouco, evidentemente, pois alguén como a min que vive a 1000 e pico quilómetros do territorio galego, pois nin busca protagonismo, nin ten necesidades de carácter egótico, nin ten unha necesidade de publicación evidente. Pero bueno, hai unha parte de ti que sí que se pregunta iso. Bueno, o que a min me aconteceu, por exemplo, entre 2017, que gañei o Rosalía, a 2019, é que de 2012 a 2017 eu tiña os caixóns cheos. Entón, pois, bueno, fun sacando cousas e as cousas vanse materializando e tal. Pero que nun primeiro momento, pois, iso, se pode dicir con total tranquilidade. Hai xente que non responde mails. Entón, bueno, pois eso, así vai a cousa. Pero bueno, contento igualmente de que apareza o libro, e da xente que puiden coñecer onte en Paz, e da xente que estades aquí, e todo iso, e bueno, entendo que, bueno, pois que terá un percorrido moito máis sinxelo co que ten un libro en edición de autor, non? Pero que hai moitísimas alternativas, que a reflexión sobre o poema e sobre a poesía penso que a nivel galego está moi forte, xa lle gustaría a moitas realidades nacionais e poéticas de outras latitudes ter bueno, pois o dinamismo que ten a poesía en lingua galega, que ocupa un espacio central na nosa tradición. Como pode ocupalo en Chile, por exemplo, non? Que é un país de poesía, pois Galicia é un país de poesía. E bueno, eu penso que tamén temos esas nosas virtudes, estamos fortes nese espacio, non? De feito, falaba outro día con non sei quen dunha especie de estudo que estábamos a facer ou bueno, tiñamos contabilizados bueno, sobre 800 e pico poetas galegos a través de poetas tamén de un país como Cuba, decíanos, pero iso que é? En Cuba temos menos da metade que en Galicia. Absolutamente falso. Eu penso Falso? Que, absolutamente falso. Eu penso que todas as latitudes que me digan que sistema literario mínimamente sano, con forza, con capacidade, con xente detrás, non ten unha nómina de poetas xigantesca. Sí. A nómina de poetas eu penso que está en moitas das latitudes, na lingua inglesa, na lingua española. Eu son un fanático da poesía do Caribe, das Antillas. Absolutamente fanático da lingua castelá en Cuba, como da lingua francesa en Haití e tal, como en Martinica e tal, como en lingua inglesa, pois, non sei, en Santa Lucía, son un absolutamente fanático deles. Creo que teñen unha nómina de poetas grandísima, pero que Latitude non ten unha nómina de poetas grandísima? Brasil ten unha nómina de poetas grandísima, Chile ten unha nómina... Vai unido o feito de... Eu penso que vai unido, que sí que é certo, que aquí a poesía ocupa o espacio central do sistema literario, pero que en outras latitudes, cando alguén... Eu tiven un amigo que, bueno, fixen unha vez unha broma tamén por internet con isto, non? Que nunha conversa cun narrador galego de prestixio, dicían así como mirando para min, a nómina de poetas é moi grande en Galicia, buah, tantos poetas, mi má. É que, e decía este narrador que sacou únicamente un libro de poesía, dicía, bah, eu escribín un libro de poesía, tardei 3 meses en escribirlo. E eu te decía, es que escribir poesía é moi fácil e tal. E despois miraron para min, bueno, ti que opinas? E dixen, home, eu penso que escribir poesía é moi complicado. Moi, moi complicado. Que a nómina de poetas, reitero, en calquer espacio mínimamente vivo, con dinámicas e tal, é amplia, normalmente é amplia, normalmente é amplia. Que no caso galego pode darse quizás unha situación incluso aínda máis excepcional. Pero cuidado con Cuba, en Cuba hai grandísimos poetas de todo tipo, de todo tipo. Eu teño un vínculo co tema cubano moi fondo, estiven en 2008 en Cuba, pasando pola Unión de Artistas, e pasando pola Casa das Américas, por moitos sitios, e a nómina de poetas é grandísima, grandísima. Hai moita xente facendo cousas moi interesantes. Pero eu penso que sucede en moitas latitudes. Non, nese sentido non penso que estea sobre... Dicían estes dous, dicían que estábamos hipertrofiados. Sempre me lembrarei esa palabra. Ah, poesía está hipertrofiada en Galicia. Bueno, cuidado. Sucede en moitos sitios. E ogallá, o nivel de dinamismo que ten a poesía en Galicia tiveran outros eidos do noso, bueno, pois da nosa produción cultural e artística. Ogallá. Bueno, se nos lees uns Ah, bueno, sí, sí. poemas do libro. Leo, perdón. Intento leo. Falo moito. Pois, leo un pouco os que lin onte. Seleccionei, non sei se un pouco mentres esperaba falar, porque falaron dous poetas que a mí me interesan moito. Un era Suso Vaamonde, que lle teño unha admiración moi grande, porque creo que ademais lei moi ben a poesía, é un gran recitador. E a outra era Patricia Meira, que é de Vigo, bueno, é de Vigo, é de Lemos, vive en Vigo. E ten un poemario que lle estiven facendo unha ollada onte en diagonal, que me pareceu tamén moi guai, que Non maternidade, que publica Urutau. Bueno, leo algún dos poemas. Da segunda parte, este que precisamente fala do primeiro poema. Ninguén anuncia o primeiro poema, pero agroma sen fin, como unha enterrada semente que cando árbore aloumiña o noso tacto. E isto fala un pouco de retroceder, non? A Neruda e a cousas desas que lees cando tes 15 anos. Outro máis. Eu prefiro escribir que creo que escribo imitando a fertilidade dunha carta, ou para quen mira desde o desamparo e decide instalarse entre os versos. E indo un pouco máis para o final. Este que ten catro partes. Eu temo a verdade perdida que toca a tebra. Eu temo a sombra que xa non camufla as bestas. Eu temo a distancia do río perdido, da culpa que non agarda o xesto, da febleza que ninguén invoca. Eu temo durmir ou determe e atopar un neno entre as raíces rotas. E non sei que máis, lemos algún máis. E o último poema. Os paxaros chían abandonados sobre ponlas sen paisaxe. É preciso cinguir cos brazos toda a desolación sen acougo. E nada, moitas grazas. Se queredes falar un rato, falamos. Ou se queredes dicir algunha cousa ou comentar, Rosana mesmo. Mañán estou con Alfonso Rodríguez en Allariz. Nada, se queredes agora falamos un rato e ímonos coñecendo todos. Moitas grazas a todos.